Oxe declararon o xulgado número 2 do Carballiño os 4 detidos na operación centrada na compra e venda de arte sacra, unha investigación que comenzaba aquí na nosa vila. Derivado desta operación da que apenas trascenderon datos porque a causa judicial declarouse secreta, axentes da Garda Civil realizaron registros nun piso e un local comercial da cidade de Pontevedra, en unha vivenda do Toural, en Vilaboa. A operación ten a súa orixe no Carballiño, está dirixida polo xulgado de instrucción número 2 desta localidade e o principal sospeitoso procede desta vila. Trátase dun operativo centrado na compra e venda de arte sacra de procedencia ilegal e os detidos en Pontevedra supostamente comprarían ese material ao seu vendedor principal, pero non se demostrou que soubesen que se trataba de material roubado ou se eran compradores de boa fe. Oxe, os xeos detidos pasaron a disposición xudicial a declarar no xulgado número 2, unha operación que está baixo segredo de sumario.